Ante as queixas veciñais polo mal uso das terrazas de algúns locais, o Goberno de Vilagarcía reuniuse cos hostaleiros da localidade para evitar que estas actuacións se sigan dando e atopar un equilibrio entre os intereses dos negocios e dos veciños. O que fixemos foi falar con eles, pactamos con Aitubi o envío dunha notificación, unha carta recordando as obrigas da ordenanza de terrazas, de xeito que temos que manter un equilibrio, unha convivencia entre a veciñanza e os nosos visitantes, e o uso que lle dan os hostaleiros nesta época tan importante. O problema xurdiu porque algúns establecementos non respetaban nin os espazos nin os horarios das terrazas. Algo que sempre pasa nestas épocas é a ocupación, que os metros cuadrados que ten cada un por licencia municipal de terraza pois non se cumpren, poñen máis mesas, temos que ter en conta que aparte de que a veciñanza poda ter un certo descanso, tamén en materia de accesibilidade é moi importante que os veciños podan pasear polos carrís centrais que teñen que quedar libres. Dende o Goberno local confían en que os propios hostaleiros cumplan co ordenanza sen abusar da flexibilidade do Concello. Que hai que acatar a ordenanza, saben que o Concello sempre mantén unha certa flexibilidade, pero a flexibilidade non pode convertirse en excesos. Entonces eles enténdeno e van a cumprir cos horarios cas obrigas da ordenanza municipal. Os hostaleiros mostran o seu acordo coa ordenanza municipal e entenden que se sancione aos infractores. E entendemos que é unha ordenanza que está clara, que a xente sabe o que é e que, bueno, que a veces pois se intenta pois propasar ou salir un pouco dela, e para iso están os órganos de goberno e a policía para controlar e facer o que teñen que facer, non? Para nós é importante que os que cumplen a lei estén amparados, porque os que non cumplen van a ter algún prexuicio, non? É importante, a lei ten que imperar.